Normalmente sempre se fala as cantigas de Santa María como obra do rei Alfonso X o Sabio. É obvio que non as 420 e pico non as escribiu el, non as pensou el, non as inventou el, pero el supervisou o proxecto enteiro. En Sevilla o rei mantiña a un equipo de poetas, diríamos hoxe, que eran os trovadores. Había compositores tanto musicais como de letra. Había xente que iba buscando por os mosteiros, por distintas abadías, etc., etc., modelos nos que inspirarse. Había despois os que debuxaban, porque o que non podemos esquecer que unha das maiores riquezas das cantigas de Santa María que veñen acompañadas de imaxe. Hai que imaginarse un rei interesado por a literatura en xeral e por a poesía en particular, e dentro da poesía en particular por a poesía religiosa de carácter mariano, por os milagres de Santa María. Foi concebido con tanto mimo que se conservan prácticamente na súa totalidade, en torno a uns 420 textos. Ningunha outra lingua vernácula, se estou falando de francés, de italiano, ningunha outra lingua vernácula ten ese fondo cultural tan importante. Que el, sendo rei, sendo trovador, invertise tantísimo diñeiro, porque invertiu moitísimo diñeiro a xulgar por resultados, en compilar cantigas de Santa María, decir, milagros marianos, e facelos copiar en galego, para que fosen cantados en galego, é un feito realmente excepcional. A poesía escribíase en galego naquele momento, independentemente de onde fora cultivada e por quen fora cultivada, porque era a lingua culta, era a lingua axeitada para a poesía, e, por tanto, era a lingua do canto, a lingua normal, a natural. Todos os trovadores escribían en galego, era a lingua propia da poesía, non había outra. Ben falado. O A, o B e o C son... letras. En que asignatura aprendemos a facer operacións cos números? Nas matemáticas. Ves como sabes. As cantigas de Santa María son un maravilloso códice medieval en lingua galega. Está considerado un dos máis valiosos do mundo. Tense dito que é o principio da historia do cine, porque hai un texto, hai as imaxes que reproducen ese texto e hai a música coa que se canta ese texto. Pero o Ben Falado é un programa de lingua e eu quero lles decir que estou convencido de que se esas cantigas non estivesen en galego, senón en alemán, en francés ou en inglés, hoxe cantábanse nas catedrales de Alemanha, de Francia e de Inglaterra. En Galicia non se cantan. E a pesar de todo, aí nárranse milagres que aconteceron en Lugo, en Santiago, no Monte do Viso, en Armenteira ou en Caldas de Reis. Estou convencido tamén de que algún día os galegos perderemos a vergoña de ser galegos e cantaremos estes cantares polo menos nas 775 parroquias que Santa María ten en Galicia. Abur.